Ola, que tal? Nova película, Operación Fortune, Ruse de Guerre. Boa peli, a verdad, acción, bueno, para pasar o rato, bastante ben. Teño aquí a ficha. Por suposto, a peli xa sabedes que é de Guy Ritchie, ou sea, os que vos guste o cinema de acción, pois non a podedes perder. Eh? Ficha da dobraxe.com, grazas Uxío Couto, e vamos con Operación Fortune, xa feita no 2023, Amazon Prime. Prime Video, ides alí, dadelle o botón do galego, cambiade a configuración e xa tedes as nosas voces alí en Operación Fortune. Axuste e dirección dun servidor, a traducción é de Margarita Díaz, de Marga, e equipo de produción habitual, Jessica, Paula, Jessica, e vamos co reparto. Jason Statham, Orson Fortune, Gonzalo Failde, impresionante, xa fixo varias veces este personaxe, xa o iredes vendo en distintos shorts. Aubrey Plaza, que é Sara, Monse da Vila, despois anda por aí Hugh Grant, que é Greg Simmons, Cotesan segundo, moi bo papel, ademais. Temos por aí tamén a moitísima xente. Por exemplo, mirade, está Dani Lema facendo a Josh Hartnett, tamén, moi ben, creo que xa o fixera noutras pelis. E ademais, a partir de aí, está López Baño, Alfonso Agra, Javi López, San Escalera, facendo a Nicolas Facey, Paco Barreiro, Ian Bartholomew, Alfonso Gil, Eloi Machado, Tamara Pérez, Damián Alonso, Miguel Bianchi, un equipo completísimo, unha peli para pasar o rato. Recordade, Amazon Prime, Prime Video, Operación Fortune. Dadelle o botón do galego, teredes todas as nosas voces e o reparto que vos acabo de comentar. De acordo? Seguimos con máis cousiñas en galego. Seguimos.